Crese que na fosa de Beira tamén está soterrado o mestre republicano Eliseo Pinto Farrán. Valentino tiña 47 anos cando pasearon. Foi secuestrado en Santiago, onde impartía aulas, e asasinado en Carral. Reconstrúe a súa historia o seu neto Fernando Pinto, autor dun traballo titulado Yo, Eliseo Pinto Farrán, unha historia desde la hemeroteca. Que tal, Fernando? Como estás? Moi boas. Moi ben. Que tal, Nuria? Que tal? Moi ben. Antes de nada, como estás vivindo os traballos de localización e identificación dos restos que apareceron en Beira? Con moita emoción, sempre, claro. Caramba, que Eliseo era un desaparecido. Era un tema medio tabú na familia, na sociedade, porque incluso eu buscaba nas bases de datos de asociacións de memoria histórica, o de nomes e voces, que levaba a Universidade de Santiago, e non aparece Eliseo. Non aparecía. Leva anos sin aparecer. Gustaríame que coñecéramos un poquinho mellor a Eliseo Pinto Farrán. El naceu en Palencia, non? No ano 1889. El era mestre, tras exercer a docencia en Castela durante algúns anos, veu a Galicia no 1925, non? Ajá. E por que veu hasta aquí? Bueno, ele estaba destinado en principio en Badajoz. Ali naceu meu pai, Enrique. Ali, pois, parece ser que a calor era extrema, ou pasaron anos moi malos. 2 hermanos de meu pai morreron ali, nada máis nacer. Entón, decidiron, polo visto, a causa deso, ou outra, unha das razóns, decidiron facer intercambio co mestre de Nemenzo, para buscar un mellor clima, se supón. Concedieron o intercambio, vamos. Veu aquí, casou con Concepción Salcedo, que tamén era mestra, non? Tiveron 7 fillos. Já estaba casada, sí. Ajá. Sí. Tamén era mestra, sí. E empezou a exercer na escola de Nemenzo, non? Eso mesmo. Non sei que rastro deixou entre o seu alumnado, non sei se tes algunha pista sobre, cal era a percepción que tiñan del aquí en Compostela. Bueno, nunca falamos del tema ese, a verdade, non sei se por respeto ou por, non sei. Meu pai nunca quiso ir por Nemenzo, non voltar por Nemenzo na vida, pero o meu tío César sí que voltaba por aí todos os veráns. El mantuvo relación con eles. Entonces eu mirando, buscando o nome de Eliseo por aí, por hemerotecas ou por sitios, falei un día con nomes e voces, fun a Santiago, a Universidade de Santiago, e falei con ese momento. Deron un libro, carai, que falaba de Eliseo. Que contaban? Porque había un investigador que era Miguel Cabo, que indagara sobre o sistema agrario da República, e falaba del como un hombre que, digamos, que era o intermediario entre os labregos, entre a Casa Popular e as autoridades, ¿no? Que era, digamos, que un negociador, digamos. Facilitaba a vida, digamos, burocrática a xente do povo que non sabía inscribir. El era unha persoa comprometida, non? Comprometida con ese modelo de escola que introduciu a República e con esa idea, non? De que había que achegar a cultura tamén ao mundo rural e achegar a cultura a todas as clases sociais, non? Eso mismo. Estaba metido en como se chaman estas, nas misións pedagóxicas. El, socialmente estaba comprometido ca República no sentido que creía, por lo menos o que din os libros, non? Que creía en unha escola pública obligatoria para os nenos, mixta, e laica, que foi un dos achaques que lle botou en cara ao cura por sacar o crucifijo da escola. Eso o que di a memoria histórica, a memoria oral do povo de Nemenzo. Eu fui por aí un día, por Nemenzo, pero xa fai poucos anos todavía, que empecé a decidir a rescatar a memoria, e falei cos fillos dos que foron os seus alumnos. Sí. E, sempre recordan que os seus pais falaban del con un cariño e un entusiasmo, de respeto e de admiración hacia a súa persona. Esa era a impresión que causaba Eliseo entre o seu alumnado, entre as persoas que o coñecían. O caso é que poucos días despois de que se produce o golpe do xullo do 36, ele é secuestrado, non, por un grupo de falanxistas. Non sei que información tedes sobre as circunstancias da súa detención. Sabedes algo de como puido ser? Estamos no de sempre, que eu nunca oí falar dese tema, pero fai uns anos falei cos fillos do meu tío César, e César decía que o día 18, 19 de agosto
O 36 apareceron unos tipos pola noite na casa, porque ele vivía con 2 fillos, con meu pai e con César, con meu tío, colléronlo e leváronlo, e nada máis. Deixaron os fillos solos, e os fillos foron a unha casa do veciño pasar a noite, e listo. A partir de aí, pois, o tema de Eliseo, pois foi desaparecido, e nada máis. E nunca máis se supo dele, nada. Non apareceu o corpo, ninguén se molestou tampouco. Debe ser unha época de terror inmenso que non sei, ninguén dixo nada. Por que sospeitades que pode estar enterrado en Beira? Polo que din os fillos do meu tío César, que el o mataron nas curvas de Herbes. Eu empecé a indagar ali por os registros civis da zona de Carral, e, bueno, vin que ali apareceron, pois, 18 ejecutados nas Catarinas, na cantera das Catarinas, nas curvas de Herbes. En base a eso, pois, mirei no registro e aparecen 4 que son desconocidos, encerráronse sin reconocimiento. No cementerio de Beira, que está ali nas curvas de Herbes. Despois, un desaparecido coincide que apareceu morto o 18 de agosto. E o 20, pois, aparece a inscripción ali no registro civil. E iso que che fai sospeitar que... Me fai sospeitar que era el, naturalmente. A súa familia... Sí, ademais, a memoria oral da zona, falei con xente da zona e din que sí que aí mataron a 2 mestres, un da zona de Santiago e outro de Coruña. E, bueno, coinciden muitas cousas que ao final, pois, faime asegurar que está aí na cementerio de Beira. Sí. A familia, supoño que quedaría desamparada, non, tras o asasinato de Eliseo. A familia debiu quedar moi desamparada porque a miña avoa tamén, Concepción, tamén foi expedientada e despois, pois, foi permitido que seguira. Supoño que con 5 fillos que lle quedaban, pois, bueno, pois a desearían continuar con o ensino. Ali en a zona de San Pedro de Sarandón. En Sarandóns. Ali por Ulla. E ti, chegou un momento en que decidiches indagar un pouco na historia da túa familia, non? Porque pouco se tiña falado, non, na casa do que ocorrera. En miña casa, en absoluto, unha palabra, nunca, na vida. Foi a raíz deso, de que eu me mosquei un poquinho, me indignei un pouco que non aparecera o seu nome nas hemerotecas, nos listados de fusilados ou de ejecutados na contenda. Pero ahora como aparece isto de ser aí nos restos de... A miña emoción é esa, que sea un corpo deles que aparece. Eso sería o culmen xa de finalizar un círculo aí de terror, digamos, non? Claro. Curar unha ferida, como digo eu, curar unha ferida ancestral, xa. Pois esperamos que teñas sorte e que esos restos que apareceron pertenzan a Eliseo Pinto. Fernando, moitas grazas por contarnos a historia do teu avó. Nada. A ti, Nuria, gracias. Unha aperta. Adiós. Vale, chao. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.